pola porta deste instituto, viña un pouco enferruñada. Valdeorras está moi lonxe da miña Compostela natal. A primeira persoa que coñecín foi a Xoaquín, daquela xefe de estudos, e daquela tamén descubriría algo máis tarde alias Perillas. Logo de lle dicir que non aceptaba o horario que me ofrecía porque había 2 prazas e eu viña dereito a escoller a primeira, fun á cafetería. Ali estaba Silvi, de Amparo Quiroga, xefa de estudos de nocturno, que desde o minuto 1 xa me dixo que ia estar moi contenta no instituto, e non se equivocaba. E engadiu algo que sabía de parte de realidade. A xente ven chorando a Valdeorras, pero marcha chorando. Chorando non cheguei, pero que voltei chorando desde febreiro ata xuño, o ano que tiven que marchar, aseguro, como moito sabedes, que foi verdade. A ver canto tardo hoxe en non chorar. Desde ese setembro de 2005, unha boa parte da miña vida transcorreu entre estas paredes, detrás de 3 anos de aprendizaxe, proxectos, traballo e afecto. A